Sí, eu teño que decir que me causa especial satisfacción esta visita, ademais, escoitando a conselleira, que temos nestas escolas 80 rapaces que son o futuro do noso rural. E nos temos que empezar a traballar dende pequenos para convencelos de que no rural hai futuro, hai a posibilidad de desenvolvemento de actividade agrogandeira, e a nosa aposta, como decía a conselleira, polo rural e pola educación, tamén ven da MAU, a través da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, onde estamos facendo unha aposta por esa formación agrogandeira. Levamos xa unha serie de cursos moi importantes, e este mesmo ano vamos a empezar tamén coa produción ecolóxica no Centro Pedro Murias en Ribadeo, coa finalidade precisamente de incentivar a estes que hoxe son rapaces a que poidan desenvolver esa actividade agrogandeira e a través da formación poidan acadar unha maior profesionalización. Polo tanto, unha visita moi satisfactoria, encántanos ver os rapaces, ademais son grandes pintores todos eles, e estou seguro de que a aposta que está facendo a Consellería de Educación neste ámbito de reforzar estas escolas vai tamén a axudar a revitalización do rural que queremos dende a Xunta de Galicia.